Hola, Minia, bos días e benvida ás nosas entrevistas na corentena que estamos facendo especial para artesáns de artesanía de Galicia. E nada, de primeiro saudarche e preguntarche como estás estes días na casa. Bueno, hola, moitas gracias por a entrevista. Nada, tirando un pouco como todos, imagino. Un pouco con ganas de sair, pero bueno, máis ou menos estou entretida. Ten bastantes cousas que facer. Porque queremos falar nesta entrevista do teu proxecto de Variopinto e antes de nada, pois que ti mesma nos podas presentar que é Variopinto. Bueno, pois Variopinto é un estudio creativo de bordado contemporáneo. Antes facía tamén cousas de ganchillo, de fotografía, agora mesmo estou máis ou menos dedicada única e exclusivamente ao bordado. O que sí que fago é que mezclo fotografías con bordado, entón, pois iso, encárganme bastidores que como cuadros de fotos bordadas. E, bueno, fago accesorios tamén, bolsas, broches, un pouco. E como é que chegaches, agora dis que eso, centrada no tema do bordado, pero como foi a túa traxectoria? Como te metiches neste mundo da artesanía? Pois, empecei co ganchillo, como dicía, facendo como bonecos, monederos, así algúns cousas pequeniñas, engancheume bastante. Entón, empecé vendendo así esas cousas. Despois xa aprendín a bordar un pouco de maneira autodidacta, facendo algún curso tamén online, e pouco a pouco, ibanme pedindo cousas, non? Pois gustaba moito este cuadro que fixeches tal, podo encargarche tal cousa? E unha cousa levou a outra, chamoume unha tenda, e nada, metinme por completo na artesanía, digamos. Porque falabas dunha tenda para conseguir os teus traballos, onde están á venda? Onde podemos buscalos? Pois, eu non teño tenda física propia, pero sí que vendo en tendas físicas, vendo en Santiago, vendo en Vigo, en Ourense, en Zaragoza, tamén fora de Galicia. Non me vou acordar agora seguro que me olvido de algún sitio, pero en varias, na Estrada tamén, en Galicia en varios sitios, despois fora tamén, vou intentando cada vez máis, pero... E tamén venta online, non? Sí, venta online sí que teño a miña propia tenda, fago envíos a todo o mundo. E cal é para poder ir a... Pois é estudiovariopinto.bigcartel.com, porque é como dentro dunha plataforma. O que pasa é que se pode acceder dentro da miña web, que é estudiovariopinto.com, xa tes unha pestaña que podes acceder á tenda online. E como está a cousa estes días, agora que estamos en confinamento? Segues traballando, facendo encargos? Como está a cousa? Pois, sí sigo traballando, pero non teño tanta actividade na tenda, nin en comparación con unha etapa normal, non? Pero sí que sigo facendo cousas. O que non estou facendo é envíos. Teño a tenda aberta, xa avisei de que sigo collendo encargos e sigo facendo cousas. O que pasa é que vou facer os envíos cando remate todo. Aínda que ahora xa estou pensando se coller un día a semana para facer envíos ou non. Depende un pouco da urxencia que teña a xente. Porque, ao final, o meu produto tampouco é que sexa unha cousa de primeira necesidade, entón a xente supoño que non ten tanta presa. Estamos falando moito dos teus produtos, pero tes algo aí que nos poidas ensinar para ver exactamente que é o que faz? Sí. Teño uns bastidores, tamén fago bolsas e broches e tal, pero, deixei aquí uns bastidores con fotografía. Isto é con papel transfer, que é outra técnica, porque fago dúas, unha é con papel e outra xa é tela impresa. Estes son todos de transfer. Este tamén. Este por aquí. Non sei se se ve moi ben, pero si é combinar fotografía co bordado. E o que máis me encargan, vamos. Como é o proceso ata que tes esa idea ou algo que che encargan ata que está rematado xa para a venta?
Bueno, se é algo que me encargan, xa, bueno, a xente mándame a fotografía, bueno, e despois eu doulle as posibilidades que hai, non? Que son, podes facer en formato circular nun bastidor ou tamén fago en marcos rectangulares de fotografías. A maioría da xente dame liberdade para facer o que eu crea conveniente, non? Coa fotografía. Pero despois, bueno, depende moito da foto, é que non sei. O proceso, bueno, é iso, a xente envíame a fotografía, eu penso o que podo bordar, escollo as cores, escollo os materiais, E pode levar moitas horas? Canto pode levar facer un bastidor? Sí. Bueno, hai algúns que levan pouquiño, pero claro, é o que dis, dende que se che ocorre que é o que vas a bordar, cales son os materiais que máis llevan a quedar ben, tal, as cores, todo, e despois o propio bordado, por exemplo, que ensinei antes, bueno, estes dous, o de Freabar e son moitas horas, moitísimas. Non as podo calcular porque, bueno, sempre digo o mesmo, que eu non me centro nunha peza exclusivamente e a remato, senón que teño como 50 pezas empezadas, entón, costame moito saber cantas horas realmente lle dedico a cada unha, pero, bueno, sí que esas son bastantes horas. E non sei se a xente, preguntabas tamén porque igual a xente non é moi consciente de todo o traballo que hai detrás de cada peza única que facedes os artesáns, non? Sintes que igual non nos damos de conta eso, de todo por que teñen ese valor e por que hai que valorar? Sí. Eu creo que cada vez máis, bueno, creo que a xente cada vez está máis concienciada diso, non? Que non sei se que agora como me dedico a isto, estou en contacto con moita xente que se dedica a isto, pois estou máis no mundillo, penso que é así, pero vamos, sí que hai xente que non sabe, que non ten idea de cantas horas pode levar calquer traballo artesanal, porque ao final todos levan moitísimas horas. Pero sí que creo que cada vez están máis concienciados. Están poñendo en valor cousas que mellor antes non lle daban tanta importancia. De aí supoño que tamén o feito de que pertenzas á Fundación Artesanía de Galicia, non? Por que crees que é importante estar nela? Bueno, para min foi unha decisión boísima meterme na fundación porque, bueno, dan moitísimo apoio en moitos sentidos. Organizan feiras, dan moitísima visibilidade nas redes, teñen moitas subvencións que che poden axudar en canto a comprar de material, teñen tamén unha, bueno, eu collín agora unha que para ter un aprendiz no taller durante X meses, poder ter 6 meses, 8, un ano, un pouco para que aprenda todo o proceso que ti faz e que non se perda, non? Que ao final sempre que a roda siga, vamos. Bueno, é que non teño, vamos, palabras. Estou moi agradecida, a verdade. Porque falábamos eso, que é difícil a vida do artesán. E non sei se faz tamén, porque hai moitos que tamén fan talleres, cursos, ti tamén das clase? Sí, eu antes daba clases semanais, pero agora o que fago son talleres puntuais de un día. Solo facer os fines de semana, un sábado ou un domingo, voume movendo por Galicia. Fago en moitos sitios, fago en Lugo, fago en Vigo, aquí en Santiago tamén, en Redondela, bueno, onde me chamen, a la que vou. E hai que ter un pouco de maña para poder aprender a bordar? Non, a verdade é que moita xente me escribe, bueno, que eu non teño nin idea, non sei nin coller unha agulla, tal. Eu tampouco sabía coller unha agulla, fai uns anos, co cal non son necesarios coñecementos previos para nada. Sí que ás veces dou algún taller máis avanzado para xente que xa fixo a iniciación e tal, pero en xeral podes apuntar calquera e a verdade é que a xente sale encantadísima. E siguen bordando, a verdade é que a xente enganchase mogollón. Pareceme moi chulo o tema de que mistures o cine, as pelis, as series, co bordado. Un pouco porque eres moi apaixonada do cine ou porque esa inspiración? Sí, bueno, sí, gústame moitísimo dende sempre. Vou moito ao cine, se non vou estou na casa vendo películas, bueno, encántame. Non sei cando foi unha vez
que se me veo a cabeza vendo unha película e foi como, e se pudieran sacar ese fotograma e bordar e así comecei e agora, bueno, estou, claro, película que vexo, película que penso, joder, a ver se fago Tes en mente algo, non sei, algo no que estés traballando agora ou algunha peli que teñas aí, algo que queiras facer? Teño moitísimo, a ver, teño moitas, é que non podería dicirche ninguna porque que teño mogollón de... Teño xa telas impresas con imaxes con fotogramas de peixes, o que pasa que, bueno, o que dicíamos que é un proceso lento e costame moito tamén sacalo, pero sí. Por nese sentido vou continuar, co das películas creo que casi, vamos, infinito. Creo que podría dedicarme porque películas hai como... Sí. Todas valen o mellor para abordar, pero hai moitas. Falando eso, de o que vas a seguir facendo agora, din que van a cambiar moitas cousas cando unha vez que remate a pandemia e máis ou menos voltemos á normalidade. Non sei se ti pensas que vai a cambiar algo ou pensaches en algunha maneira de facer diferente o teu traballo? Pois estou en proceso de darlle unha volta a ver, porque claro, é que é tanta incertidumbre que non sei nin que pensar, nin como organizar, nin nada. Estou esperando a ver como corre todo, non? Pero sí, supoño que o millor terei que reinventarme de alguna maneira, non sei de que forma. Por exemplo, estou pensando tamén o tema das clases online, porque, bueno, a ver, espero poder seguir facendo clases presenciais, pero sí que agora mesmo pois está moi arriba o tema das clases online. Entón sí que me planteo mellor facer algo, facer un curso ou gustaríame, vamos, pero bueno, ainda hai moito que pensar. E que é o primeiro que queres facer unha vez que poidamos a ir á rúa? Pois eu irme á playa, ao campo e dar un pasiño, que me dé un pouco aire, porque dame moita envexa a xente que estou vendo pois, que ten un xardín ou que ten terraza e que están... que non é o mesmo xa, pero bueno, polo menos están... dalles un pouco aire, o que máis me apetece. E tamén ir tomar unha caña nunha terracita, cos amigos, tal. Moito. Genial, espero que pronto poidamos facelo. Nada, xa por último, que se queres decir cales son as túas redes sociais, falaches antes da web, pero bueno, recordar un poquinho onde podemos ver todo o teu traballo. Pois, bueno, dentro da web xa te enlaza ao Facebook e tal. O que máis bombo lle dou, digamos, é o Instagram, que é onde máis me movo e onde máis publico. Chamase Estudio Variopinto. O Facebook tamén é Estudio Variopinto, a web é Estudio Variopinto. Comeza por ese, non le vai diante, é o único, pero prácticamente toda a tenda, a web e as redes son co mesmo nome. Genial, pois entón agora animo a todos a seguirte e a ver todo o teu traballo que é precioso, a verdade. Moitísimas gracias a ti pola entrevista e que vaya todo moi ben, desexando ver ou poder, igual me apunto a algún taller destes de bordado. Bueno, pois sí, joder, gustaría ver. Moi chulo. Pois nada, Moitas gracias. Gracias a ti, un mico moi grande. Igualmente.